Gracias por vir aquí, por vir a este concerto de Nadal da banda de Noia no Liceo. Quero agradecer a presencia do noso alcalde de Noia, de Fran, a concelleira Sandra e tamén do presidente de Cáritas Noia, Juan Carlos, porque, como sabedes, este concerto é a beneficio de Cáritas. Sempre vou colaborar nestas ocasións porque, bueno, nunca debemos de esquecer que xusto ao lado das nosas casas hai xente moi necesitada e que necesita, bueno, por destes pequenos donativos e axudas. Gracias unha vez máis á banda de Noia, tamén o coro canta para Noia, e eu non me quero estender máis porque os protagonistas son os músicos, os cantantes, e vos tamén o público, que eu sempre digo que o músico e o que fai música e o artista está ben, pero si ten un público que o sabe recoñecer como sodes vos. Gracias por vir, desexar desde o Liceo unhas felices festas de Nadal e que o 2026 sexa como mínimo como este, pero sempre mellor. Gracias, deixo vos coa banda.